A concelleira ribeirense Tania Redondo renuncia como edil do PBBI e pasa ao grupo de non adscritos. Asegura tomar esta decisión por coherencia. Confirma que houbo presións dos seus compañeiros do seu propio partido que a levaron inicialmente a asinar a moción de censura. Que tal, saudos? A concelleira asegura ademais que a moción de censura de Ribeira foi planeada ás súas costas. Vémolo dentro duns minutos. Agora, os titulares. A Deputación da Coruña e o Concello de Rianxo avanzan no proxecto da nova residencia que se vai emprazar en Rianxiño. O presidente provincial e o alcalde mantiveron unha xuntanza de traballo cos técnicos de ambas administracións para analizar o estado de tramitación do proxecto que contará con preto de 60 prazas. Pontevedra, Marín, Vilagarcía, Vilanova, Catoira, Valga e Pontecesures figuran entre os 20 concellos da provincia de Pontevedra que recibirán fondos do Plan EDIL, o Plan de Estrategia de Desenvolvemento Integrado Local. Impulsada polo Goberno Central, esta foi a primeira convocatoria na que se abriu a porta a que concellos de menos de 20.000 habitantes accederan a estes fondos. A Confraría da Illa da Arousa sementou 3,5 millóns de unidades de ameixa xapónica para marisqueo a pé e a flote. Trátase dunha importante rexeneración de exemplares de entre 15 e 18 milímetros nunha parte e noutra de entre 10 e 12. No pósito teñen aínda pendente sementar outro millón de ameixas xapónicas a finais deste mes. Hoxe comezou en Pontevedra a cuarta edición dos e-commerce days. Unha cita para analizar o presente e o futuro do comercio electrónico. Máis de 250 persoas asistiron a este arranque do Congreso. Un evento que continúa este venres con máis relatorios, workshops e mesmo unha entrevista co influencer Xurxo Carreño. En a Praza de Abastos de Vilagarcía presumen unha vez máis da calidade do seu produto. Desta volta fan a través das xornadas o calendario da ría na túa mesa. O cociñeiro Xoan Quemenxeiras protagonizou hoxe esta actividade. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos. E arrancamos falando de sucesos. A Policía Local e a Garda Civil de Rianxo detiveron unha veciña de Ribeira acusada dun presunto delito contra a saúde pública por tráfico de drogas. Foi no marco dun dispositivo rutineiro levado a cabo na zona do Pazo. Segundo informan fontes do propio Instituto Armado, no rexistro realizado no seu vehículo, os axentes interviron diversas cantidades de sustancias estupefacientes preparadas para a súa distribución e venda, así como unha importante cantidade de cartas en efectivo. Unha vez retirada a droga e inmobilizado o vehículo, a detida foi posta a disposición xudicial. A agresión a unha camareira nun céntrico bar de Vilagarcía. Os feitos aconteceron a primeira hora desta mañá cando unha muller entrou no local ameazando de morte a unha das súas propietarias. A atacante aproveitou que nese intre había louza moreada na barra dese bar para lanzar varias pezas contra a víctima, provocándolle varios cortes nunha perna. Ata o lugar desprazáronse 3 patrullas da Policía Local, unha da Policía Nacional e tamén efectivos de emerxencias sanitarias. A camareira foi trasladada ao Hospital do Salnés porque, aínda que as feridas non revestían gravidade, ao tratarse dunha perna sangraba bastante. A presunta agresora, que tentou darse a fuga, foi detida e trasladada aos calabozos da Policía Nacional. Segundo indican dende o propio bar, esta non é a primeira vez que esta muller irrompe no local. De feito, hoxe mesmo tivo un xuízo por ameazas coa muller a que asaltou esta mañá. A noticia política do día. Tania Redondo presentou este mediodía a súa renuncia como concelleira do PBBI, pasando ao grupo de non adscritos. A edil ribeirense tomou esta decisión por coherencia tras a presentación dunha moción de censura que, segundo asegura, foi planeada ás súas costas. Ademais, confirma presións para apoiar esa moción de censura. 10 días despois da presentación da moción de censura, a concelleira Tania Redondo comparecía para contar a súa versión. Se ben a edil asinou o escrito contra o aínda alcalde Luís Pérez Barral, o certo é que pronto se desmarcou da decisión, mantendo as súas funcións de goberno e a lealdade cos socios do Executivo.
Hoxe oficializaba esta decisión renunciando ás filas do PBBI, co que pasará ao grupo de non adscritos. Hoxe renuncio como concelleira do PBBI, renunciando á miña acta e pasando ao grupo non adscrito do Ayuntamento de Ribeira. Fago isto polos nosos votantes nos que creeron ese cambio. Fago eso polos votantes que non querían pactar co goberno que estaba actuando, que é co mismo que se vai a pactar agora. Aquí é a miña acta de renuncia. E ahora quero que vengan os compañeros. Redondo confirma as presións procedentes dos seus propios compañeiros do PBBI que lle levaron inicialmente a asinar a moción de censura para evitar prexuizos ao seu círculo familiar e persoal. Eu sí me sentí impresionada, realmente, eu hacia a miña persoa, non pensei que a política era sucia, non pensei que podía selo tanto, tiña moito medo a que volveran outra vez esas épocas oscuras para o bar que gestionan meus pais. A día de hoxe teño apoio deles, non teño medo, se hai que pechar Baldomero, pois péchase, que, como di miña nai, ti non vives desto. Acusa aos seus xa compañeiros de negociar e pactar unha moción de censura ás súas costas, incumprindo co programa electoral e co acordo de goberno. Presentouse unha moción de censura a cal é fruto de meses de negociación e reunións ás miñas espaldas. Reunións que se viñan facendo en concellos limítrofes a Ribeira, das cales me enterín despois, onde se xogaba o futuro de Ribeira sen transparencia ni lealtade dos meus 3 compañeros de partido. Considero que nunca traballín desta maneira, e non é maneira de traballar. Por iso non podo aceptar compartir goberno con esas persoas. Primeiro, por principios. Segundo, por respeto á miña familia. E terceiro, por respeto á palabra que din naqueles mítines de maio de 2023, onde dixen que non pactaría co goberno que estaba executando naquel momento Ribeira. Visiblemente emocionada, quixo agradecer o labor de todos os traballadores e dos outros membros do Executivo que a arrouparon nestes duros momentos. A Deputación da Coruña e o Concello de Rianxo avanzan no proxecto da nova residencia que se vai emprazar en Rianxiño. O presidente provincial e o alcalde mantiñan unha xuntanza de traballo cos técnicos das dúas administracións para analizar o estado de tramitación do proxecto que vai contar con preto de 60 prazas. Rianxo será, xunto con Ordes e As Pontes, un dos 3 primeiros concellos da provincia en contar cunha casa de acompañamento ás persoas maiores. Trátase do novo modelo de residencia promovido pola Deputación da Coruña, que busca crear fogares máis humanos, próximos e dignos. A Deputación quixo botar a andar para ainda que tamén hai que dicilo, ainda que non forma parte das competencias da Diputación, pero que quixo botar a andar para demostrar que outro modelo de residencias é posible, un modelo moito máis amable coas persoas usuarias da mesma. Fomos afortunados, temos que dicilo, de que a Diputación decidira que unha destas residencias iba a construirse en Rianxo, e o que estamos facendo, o que vimos facendo nestes últimos meses, o que vimos facer hoxe e o que seguiremos facendo será traballar conxuntamente para materializar ese proxecto a maior brevidade, que este a disposición de todos os usuarios e usuarias da nosa comarca, que son moitos. Estou convencido de que cando a residencia estea en funcionamento, axiña se completarán esas prazas. Na xuntanza de traballo desenvolvida esta mañá no Concello Rianxeiro analizáronse as novidades na tramitación do futuro servizo que se emprazará nunha parcela municipal de 8.000 metros cadrados en Rianxiño. Organizarase en 4 unidades convivenciais con capacidade para 59 usuarios. Contarán con cociña, salón e espazos comuns, reproducindo o ambiente dun fogar. Este proxecto pioneiro apostará tamén pola accesibilidade e integración na contorna, con xardín, horta, zonas de convivencia e espazos abertos para a relación coas familias e coa comunidade. Apostar por unha calidade na última etapa vital das persoas que se vincule pois a unha calidade de vida con unha oferta que seña distinta, que teña que ver pois co estado persoal, físico e psíquico de cada persoa, que este interconectado coa vida social do pobo, que o pobo teña que acudir a estos fogares, a estos centros de acompañamento que lle chamamos, e que de alguma maneira haxa un dinamismo distinto, non? A unha residencia tal e como temos concebido todos cando vamos a visitar pois, a un amigo, un familiar
a un destes centros. O presidente provincial destacou ademais a necesidade de apostar por estes servizos ante a demanda de prazas nunha das rexións máis avellentadas de Europa, con máis de 4.000 galegos en lista de agarda para acceder a unha residencia. E a Asociación Aleoira das Ados denuncia a inminente supresión das rutas que conectan esta parroquia rianxeira con Santiago. A entidade veciñal acaba de iniciar unha campaña de recollida de sinaturas tras coñecer o novo plan da Dirección Xeral de Mobilidade pro Transporte Público na comarca, que tan só contempla unha ruta fronte ás 8 que na actualidade pasan pola parroquia. Ademais da reducción das conexións coa capital galega, denuncian tamén a reducción das liñas co centro urbano de Rianxo a un terzo das existentes. Na alegación que presentarán acompañada das sinaturas, non só demandarán o mantemento das liñas e aumento de frecuencias, senón tamén a inclusión da marquesiña do lugar da barraca nas rutas e a corrección do nome oficial das paradas actuais que presentan múltiples erros. Pontevedra, Marín, Vilagarcía, Vilanova, Catoira, Valga e Pontecesures figuran entre os 20 concellos da provincia pontevedresa que recibirán fondos do coñecido como Plan EDIL, o Plan de Estrategia de Desenvolvemento Integrado Local. Impulsada polo Goberno Central, esta foi a primeira convocatoria na que se abriu a porta a que concellos de menos de 20.000 habitantes accederan a estes fondos. Todos os concellos beneficiarios repartiránse 76 millóns de euros e mobilizarán case 127 millóns de euros de investimento total e terán ata 2029 para executar proxectos que respondan aos desafíos sociais, económicos e ambientais de cada municipio. Nesta convocatoria FEDER 2021-2027 do programa EDIL, Pontevedra foi a provincia galega máis beneficiada con 20 dos 49 concellos seleccionados en toda Galicia. Son proxectos que exixen visión de futuro, pero sobre todo, a diferencia do que pasaba co antigo programa EDUSI, son programas que están pensados tamén para os pequenos concellos. Trátase, creo que, dunha aposta decidida con este novo modelo que o Goberno de España puxo en marcha por o municipalismo. Entendemos que xustamente son os concellos os que están máis próximos aos ciudadanos e, polo tanto, conocen dun xeito máis inmediato as necesidades, e creo que con estes millóns que estamos falando que van a vir, en este tipo de axudas para estes proxectos que temos en Pontevedra, creo que van a mellorar a vida de moitas persoas que ao fin e ao cabo é o que estamos precisando. É o modelo de Galicia que, dende logo, dende o Partido Socialista, dende o Goberno de España, estamos defendendo, que é unha Galicia moito máis cohesionada, unha Galicia que atenda ao despoboamento, unha Galicia que atenda á multitude de concellos e, polo tanto, unha Galicia en donde o propio veciño, a propia veciña, vexa que, efectivamente, que eses cartos que veñen a Europa son unha realidade. 6 empresas están interesadas en executar o proxecto de renaturalización do Río dos Gafos ao seu paso por Campolongo, en Pontevedra. A actuación suporá a humanización deste espazo público coa recuperación do bosque de ribeira autóctono e a renovación de áreas infantís, prazas de estancia e paseos peonís. Así, plantaránse preto de 100 novas árbores e reducirase o risco de inundacións coa mellora da xestión da auga nesa zona. O proxecto ten un orzamento estimado de 4.600.000 euros, dos que a Fundación Biodiversidade do Ministerio para a Transición Ecolóxica achegará 1,6 millóns. O prazo de execución é de 12 meses. Tras a recepción das ofertas, o Concello procederá á apertura das plicas para despois pedir autorización ao organismo que xestiona os fondos europeos. Unha vez reciba o visto bo, continuará coa tramitación. O obxectivo é adxudicar a obra antes de finais deste ano. Este é un proxecto no que estou moi ilusionado, é un proxecto que polas informacións que temos, pois por parte da Fundación de Biodiversidade non teñen coñecemento dunha renaturalización deste tipo en todo o Estado español, e vai ser un antes e un despois, e con el o que facemos é dar o paso definitivo para esa recuperación despois de un atentado ecolóxico que se cometeu nos anos 60 e 70 máis ben.
Ademais, o Concello de Pontevedra deu luz verde á sinatura do convenio que achegará a renovación integral da iluminación da zona nordeste da cidade. Trátase dun acordo coa Deputación que achegará preto de 1,6 millóns de euros con cargo ao convenio anual coa cidade. O orzamento total do proxecto ascende aos 2.300.000 euros que se destinarán á renovación das luminarias desta zona e o cambio de 39 cadros de luz. Tamén se reforzará a iluminación en pasos de peóns e espazos e vías peonís. E a idea, pois, é facer esa renovación con as máis estritas condicións técnicas en materia de eficiencia enerxética, con tecnoloxía LED, mellorar, o objetivo é mellorar a calidade do servicio de iluminación pública no ámbito da actuación previsto, con reducción de consumo enerxético, e tamén con prestación, que a prestación sirva para reducir as emisións de CO2 debidas a ese consumo enerxético. A Xunta mellorará os equipamentos da piscina municipal de Outes. Esta mañá o conselleiro da Presidencia, Xustiza e Deportes, Diego Calvo, e o alcalde da localidade, Fran Calo, asinaban o convenio de colaboración que permitirá realizar as actuacións cun investimento duns 73.000 euros, dos que a Xunta aportará o 90%. O Salón de Plenos da Casa Consistorial Outense acollía esta mañá a sinatura do convenio de colaboración entre a Consellería da Presidencia, Xustiza e Deportes e o Concello, en virtude do cal se mellorará o equipamento da piscina municipal. Así, entre outras cuestións, prevese a renovación da maquinaria do ximnasio, diversas melloras no control da temperatura de todo o complexo deportivo e a instalación duns elevadores para persoas con mobilidade reducida. O orzamento das actuacións a realizar ascende a uns 73.000 euros, dos cales a Xunta aportará o 90% e a cantidade restante será asumida polo Concello. Queda claro que é unha instalación prioritaria no ámbito do deporte e desde logo nós considerábamos que apostar polo deporte pasaba por apostar tamén pola piscina municipal. E, bueno, con este convenio o que se vai a facer é unha inversión duns 73.000 euros aproximadamente, que vai a levar consigo unha intervención na silla salvaescaleiras da piscina, que vai dar unha mellor accesibilidade a persoas con discapacidade para que podan acceder dun mellor xeito ao vaso da piscina e tamén se vai poder atender con esta silla a usuarios do centro de día, así como usuarios ou membros da Asociación Adibismur que tamén están presentes no noso Concello, donde os seus usuarios con diversidade funcional, como xa digo, van a mellorar esa accesibilidade ao vaso da piscina. Tamén se van a mellorar os equipamentos do ximnasio e algún tamén autómata. O conselleiro da Presidencia, Xustiza e Deportes destacou a importancia desta actuación, que se enmarca no compromiso da Xunta de ir mellorando as instalacións deportivas municipais. Parte da inversión da que hoxe firmamos este convenio vai dedicada a que máis persoas podan ser usuarias destas instalacións, que se facilite a entrada de usuarios que teñen algún tipo de discapacidade e que, polo tanto, é unha aposta clara e segura do Concello que o tiña moi claro dentro do primeiro día. Creo que foi unha necesidade expresada desde o principio. Buscamos a fórmula e tamén buscamos un pouco, no momento que tiñamos orzamento, levamos a cabo. A verdade que é unha satisfacción que ter alcaldes que crean que a aposta polo deporte merece a pena en todos os sentidos e, dende logo, vamos a seguir axudando. Segundo informou o propio alcalde, as actuacións que darán comezo a maior brevidade de tempo posible non interferirán o uso das instalacións, que continuarán abertas no seu horario habitual, para así poder seguir dando resposta aos preto de 800 usuarios que ten na actualidade. E a volta da publicidade falamos de dous eventos que nestes momentos temos en marcha na cidade de Pontevedra. Por unha banda, os e-commerce days e pola outra, a feira Edual.
Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. O saneamento e abastecemento nas novas construcións do barrio da Parda e a ampliación do polígono do Campiño centraron onte a reunión que mantivo en Santiago o Concello de Pontevedra coa conselleira de Medio Ambiente. No referente á Parda, o foco centrouse en avanzar na tramitación destes servizos do Plan de Interese Autonómico, onde a Xunta ten previsto construir unhas 2.000 vivendas protexidas. Segundo explicou o alcalde tras a reunión, a consellería comprometeuse a axilizar os trámites necesarios para poñer en marcha o colector que dará servizo a estas actuacións. Miguel Anxo Fernández Lores destacou que xa existen acordos previos entre o Concello e Instituto Galego de Vivenda e Solo para o Pía da Parda. Tamén con Xestur para o Camiño. Ademais, abordáronse outras cuestións como as obras que precisa o colector do Río dos Gafos o seu paso pola estación de autobuses, a necesidade de poñer en marcha estudos técnicos para rematar cos desbordamentos recorrentes do colector do Río Pintos ou a necesidade de crear unha mancomunidade ou entidade supramunicipal para xestionar o abastecemento de auga de Pontevedra e da súa contorna. Máis cousas, a Confraría de Illa de Arousa sementou estes días 3,5 millóns de unidades de ameixa xapónica para marisqueo a pé e a flote. Trátase dunha importante rexeneración de exemplares de entre 15 e 18 milímetros nunha parte e noutra de entre 10 e 12. No opósito teñen aínda pendente sementar outro millón de xapónica ata cadar así os case 5 millóns de unidades. Con todo, calculan que cada ano habería que botar uns 10 millóns para facerlle fronte ás necesidades do sector. A Confraría de Illa de Arousa levou a cabo estes días unha importante rexeneración dos seus bancos. O Pósito sementou 3,5 millóns de ameixa xapónica pro marisqueo a pé e a flote. Fixemos unha rexeneración de ameixa xapónica entre 15 e 18 milímetros, unha parte, e outra parte entre 10 e 12 milímetros. Unha parte foi subvencionada pola Diputación de Pontevedra, 1 millón de unidades, e despois tamén fixemos outros 2,5 millóns de xapónica entre 15 e 18 milímetros de fondos propios da entidade, no cal 1,5 millón foi para o marisqueo a flote e 1 millón foi para o marisqueo a pé. A sementeira leuse a cabo nas zonas habituais das autorizacións da Confraría que explican estaban perdidas. Tamén se botou noutros puntos para intentar mellorar a produción, con vistas a que dentro de 18 meses acaden o talle comercial. O Pósito ten pendente aínda outra rexeneración. Agora quédanos para o día 20, vamos a botar outro millón de xapónica que é subvencionado pola Consellería do Mar e os fondos FEMPA, que tamén será de talla entre 15 e 18 milímetros, entonces estaremos neses 4 ou 5 millóns de unidades que botamos máis ou menos ao ano. Isto non quere dicir que solucione os problemas que estemos nas cofradías, pero axuda bastante. Porque di o patrón, nestes momentos o ideal sería cada los 10 millóns para incrementar os topes, unha petición polo de agora difícil de resolver. En principio había que cambiar a legislación europea porque ao non ser unha especie autóctona xapónica, pois non xa subvencionan na súa totalidade. Este ano subvencionanos unha parte de mínimis que é cerca de 1 millón de unidades. E nós o que pedimos é que cambien esa tipificación que ten a ameixa xapónica e consideren como ameixa xanosa para poder facer inversión nas playas de que a ameixa babosa pois non aguanta polas temperaturas que temos no verán ou por a baixa salinidade ou os tempos fuertes que estemos no inverno. Esta ameixa ten unha alta supervivencia, entonces queremos facer esa regeneración nesas playas para seguir sacando o marisqueo desas zonas. E apunta, non se trata de renegar das outras ameixas, pero si facer unha aposta decidida por esta especie naquelas zonas onde a rexeneración é máis complicada. O Plan Integrado de Emprego de Ribeira chegou á súa fin co acto de clausura celebrado esta mañá no Auditorio Municipal. O programa, no que participaron 100 de persoas desempregadas dos concellos do Barbanza e Portodosón, pechou cun índice de inserción laboral próximo ao 50%. Nesta segunda edición do Plan Integrado de Emprego de Ribeira participaron 100 de persoas desempregadas non só da comarca do Barbanza, senón tamén do concello de Portodosón. Ao longo de 12 meses adquiriron coñecementos para a busca activa de emprego e recibiron formación específica nas áreas de comercio, cuidados, cociña, restauración e limpeza. Adaptámonos normalmente ao perfil profesional de cada participante, pero a formación programamos unha cando pedimos a subvención e despois en función das características de
cada participante ou un pouquiño dos que temos, pois facemos algún cambio na formación específica. Este ano apostamos polo comercio, polos coidados, un pouquiño por cociña e restauración, limpeza. Despois, pois eso, tamén temos obradoiros de emprendemento, obradoiros de competencias digitais básicas e un pouquiño máis avanzadas, como acceder aos portais de emprego para poder conseguir traballo, como elaborar un currículum pois atractivo para os recursos humanos de cada empresa. Polo momento, preto do 50% dos participantes lograron acceder ao mercado laboral. Tras a participación neste plan e dende o Concello agardan que a porcentaxe medre nos próximos meses. Hai que dicir que o programa establece un mínimo dun 35% de inserción laboral. En Ribeira estáse chegando a cotas próximas ao 50% e mellorando ano tras ano. Este programa, xunto cos obradoiros de emprego, pois permiten a capacitación de persoas de Ribeira e de toda a comarca para sectores tan importantes na nosa economía como comercio, hostelería, restauración e, ademais, ofrece posibilidades de formarse a novas persoas en habilidades profesionais que lles permitan abrir portas no mercado laboral. O PIE conta co financiamento da Consellería de Emprego, Comercio e Migración e o Servizo de Emprego Estatal. E saiban tamén que a Asociación Cultural Peñas Boiro promove unha cea solidaria en favor de ASANOG, a Asociación de Axuda a Nenos Oncolóxicos de Galicia. A cita será o vindeiro 8 de novembro. A Asociación Cultural Peñas Boiro vai organizar unha cea solidaria o vindeiro sábado 8 de novembro en beneficio de ASANOG, a Asociación de Axuda a Nenos Oncolóxicos de Galicia. A cea celebrarase no restaurante Chicolino ás 10 da noite e o prezo da mesma será de 50 €, do que se destinará o 10% a ASANOG. Este evento queríamoslo facer porque, como ben sabedes, este ano tuvemos a primeira andaina Peñeira Solidaria, que foi un éxito total, recaudamos 6.000 € a favor da ASANOG. Entonces, pois queríamos esta primeira edición tamén dedicarlle a ASANOG. Así vamos a intentar ano a ano dedicarlo a unha entidade distinta, así porque ao fin e ao cabo hai que axudar a todos. Entonces creíamos este primeiro ano era o ano da ASANOG, por eso esta cena Peñeira Solidaria ya dedicamos a eles. Dende a ASANOG agradeceron o xesto de Peñas Boiro, xa que todo o que se recade na festa irá destinado a seguir prestando apoio e asistencia ás familias de nenos e nenas oncolóxicos. A ASANOG traballa a favor de todas as familias galegas que teñen un neno, unha nena con un diagnóstico de cancro, e realmente traballamos en todos os hospitais nos que se atende esta doenza e acompañamos de forma directa dende os propios hospitais. É unha das cousas que máis poño en valor, que no momento que teñas un diagnóstico deste tipo que bueno, rompe totalmente a familia, pois que poida haber alguén ali nese momento que nos poida asesorar e que nos poida indicar por que camiño, que podemos facer para ter unha tranquilidade nos próximos meses que se prevén complicados. A actividade conta ademais co apoio e colaboración do Concello de Boiro. Nós simplemente, poñer como sempre o noso gran area en estar en colaboración e en axuda dos nosas asociacións culturais de Boiro e, como non, as asociacións sociais que temos no noso Concello ou que fan un traballo tan importante como é, en este caso, a axuda non solamente ás persoas enfermas, aos nenos e ás nenas que podan padecer esta enfermedade, sino tamén o apoio psicolóxico, sobre todo, ás familias que non saben como abordar cando se lle dá unha noticia tan malísima e tan desgraciada como é a do cancro dun fillo ou dunha filla e que non se sabe moi ben por onde atallalo. Hoxe comezou en Pontevedra a cuarta edición dos e-commerce Days, unha cita para analizar o presente e o futuro do comercio electrónico. Máis de 250 persoas asistiron a este arranque do Congreso, unha primeira xornada que trouxo a topazo da cultura a diferentes profesionais de empresas de referencia na compra e venda a través da internet. Estivo, por exemplo, Laura Llamas de Civitatis, que falou sobre como sacar partido ás bases de datos. Héctor González
González de CTT Express cun relatorio sobre a eficiencia logística durante o Black Friday e a campaña de Nadal, Diego Rodríguez de PC Componentes coas claves para escalar sendo rendibles, ou Gael García do Celta de Vigo para abordar o marketing deportivo e a fidelización de audiencias. Xa pola tarde foi a quenda das empresas galegas coas presentacións dos casos de éxito de Casa Grande de Xanceda, El Nogal, Rei Centolo e Peperetes. Os e-commerce days continúan este venres con máis relatorios, workshops e mesmo unha entrevista co influencer Xurxo Carreño. E tamén en Pontevedra os mozos e mozas que teñan dúbidas sobre cara onde orientar o seu futuro poden despexar algunhas destas incógnitas no recinto feiral da cidade, porque está en marcha Edugal, o 14º Salón de Educación e Formación de Galicia. Son máis de 70 expositores presentes representando a oferta educativa de toda a comunidade e mesmo de outros puntos de España. Destaca a Universidade de Vigo cunha ampla representación da súa oferta. Son un total de 22 centros dos 3 campus. Nestas dúas xornadas chamou especialmente a atención dos asistentes o posto das Forzas Armadas e a súa oferta de emprego. Os promotores de Edugal prevén superar nesta edición os 10.000 visitantes que rexistraron no 2024. Na Praza de Abastos de Vilagarcía presumen unha vez máis da calidade do seu produto. Desta volta fano a través das xornadas o calendario da ría na túa mesa, unha proposta que serve para promocionar os peixes e mariscos de proximidade. O cociñeiro Xoanqui Ameixeiras protagonizou hoxe esta actividade que continuará ao longo dos vindeiros meses. Nun momento no que o peixe fresco perde peso na nosa alimentación, na Praza de Abastos de Vilagarcía seguen esforzándose por dar a coñecer á veciñanza todos os seus beneficios. Desta volta fano a través das xornadas o calendario da ría na túa mesa, cunha completa oferta de obradoiros que se van prolongar ao longo dos vindeiros meses. Boa parte deles vai nos protagonizar o cociñeiro Xoanqui Ameixeiras. Para incentivar o consumo lóxico dos peixes da nosa ría, non? Dos peixes dos mariscos da nosa ría. Eu feliz, estou encantado de cociñar con peixes, con mariscos, pero ainda enriba, cociñar na túa praza cos teus veciños, pois é fantástico, non? E como xa nos ten acostumados, a súa proposta basease na cociña de sempre, apostando polos mellores produtos, os que atopou na propia praza. Cociña moi sinxela, con ingredientes que estou mercando aquí na praza. Pode haber un ingrediente excepcional, pero faise resaltar, é dicir, a modo de aprendizaje, sabe? De que a xente que veña di, bueno, hoxe, por exemplo, vou traballar con unha salsa un pouquiño especial, pero porque é moi polivalente, porque xa está metida no mercado e demais, pero polo resto é cociña de casa. E ademais convidando ao público a que reflexione sobre o modelo de consumo no que vivimos. Lembra o cociñeiro que o mellor sempre é apostar polos produtos de tempada, algo que irán demostrando nos vindeiros meses a través destes talleres de cociña. De algo además que nos temos que concienciar, non solamente no peixe, sino nas verduras, nas hortalizas, nas froitas, é algo moi importante. Xa non só por economía ni nada, sino por as vitaminas, por como está cada produto deles, non? Hoxe, por exemplo, vamos facer un marmitaco, porque está rematando a temporada do bonito, ahora está espectacular, está riquísimo, non? E vamos facer un marmitaco que é algo moi sinxelo, leva, nada, 8 ingredientes, pero vamos facer moi ben. As xornadas o calendario da ría na túa mesa acaban de comezar contando cunha moi boa resposta por parte do público, que ademais é do máis variado. Pois así marchamos, señores, de contado o programa Orixe e Calidade centrado no sector vitivinícola. A información, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Graciñas por estaren aí.